José, pues creo que un día importante, ¿no?, para Cuntis y para a Deputación de Pontevedra, porque para nos é moi importante que todos os concellos da provincia, sobre todo os de menos de 20.000 habitantes, poidan facer as transformacións que son imprescindibles, non, para darlle mellor vida aos concellos e dotar de maior calidade a veciñanza. Temos un ámbito de actuación moi importante que é o centro de saúde, o auditorio, que fan que haxa un fluxo importante de peatóns e de coches aquí nesta zona. Sobre todo estamos nun dos barrios tamén nestes momentos en que faltan partes por construir de máis población do concello de Cuntis. Apostamos en todo o núcleo urbano por unha plataforma única, creemos que é a mellor forma de convivencia, non? Entonces, isto foi unha política que dentro do concello fomos facendo en todas as rúas e o estamos facendo aquí tamén na organización esta, o Olimpio Arca e San Xus González. Unha inversión, outra vez moi importante, 578.000 euros. Unha peza moi importante como é o Rogazpón de Diputación de Pontevedra. Algo moi importante dentro do concello, pois volve a poñer unha cantidade moi pequena para suplir ese financiamento. Sin este proxecto de diputación para este concello e para moitos máis, creo que sería imposible facer este tipo de organizacións, que vai ter un antes e un despois. Os proxectos hai que facelos con mimo, non? Teñen que ter principios, pero ademais teñen que ter mimo, non? Hai que facelos con amor, porque este vai a ser un proxecto para moito tempo, non? E polo tanto hai que facelo ben.